Por si el tiempo no perdona. Cuatro locos hemos roto el calendario y seguiremos buscando la manera de contarlo. Porque es tiempo de vivir el momento, aunque nos falte oxígeno y todo sea efímero. Sigue alertándonos la lluvia y fuera con tsunamis de sangre en esta mi guerra. Señor, dispárame cuando de tan herido ya no agite las alas, ya no vea el camino. Llévame al vasto jardín en que crecimos, dame otra oportunidad antes que habite el olvido. Y ahora que vuelven a por ti, a presidir tu vida, ahora que nos falta el aire, ahora se acelera el baile. Y en el Mediterráneo ya no hay quien respire, la muerte nos encontrará empapados de sexo y sudor, sin dueño y sin Dios, corriendo más que los perros del odio, en plena danza de nadie, tú y yo, al sol de una tierra sin dueño y sin Dios. De los coches de palacio a la angustia del migrante hay un charco, hay un charco. De la hambruna miserable al desfalco en los palcos elegantes del poder hay un charco. Del suicidio juvenil a los monstruos de los púlpitos, de un hoyo hostil a otro futuro escrito hay un charco. Y torna la mort a visitarte. Porque el tiempo no perdona. Cuatro locos. Y ahora que vuelven a por ti, a presidir tu vida, ahora que nos falta el aire, ahora se acelera el baile. Y en el Mediterráneo ya no hay quien respire, la muerte nos encontrará empapados de sexo y sudor, sin dueño y sin Dios, corriendo más que los perros del odio, en plena danza de nadie, tú y yo, al sol de una tierra sin dueño y sin Dios. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Pois moi benvidas a todas e a todos unha semana máis aquí estamos, o Bar da Cantina, a 9 de setembro, 9 de 9, e como sempre me acompaña don Milito, como estamos? Hola, moi boas noites a todos, boa noite Darío, bueno, pois nada, un luns máis, esta vez sí que outra vez volvendo á senda da normalidade, por así decilo. Aínda non podemos celebrar unha victoria denteirista, pero bueno, agardemos que esta chegue esta semana e pouco máis, así que aupa Arenteiro. Exactamente, estuvemos aí un fermosísimo empate en Balaídos a ceros, e alí estábamos, non? Ahora falaremos máis deso e tamén nos acompaña Gonzalo, boa noite. ¿Qué pasa, chavales? Pues eso, una semanita más del lunes, volvemos a la normalidad democrática. Como dice Milito, ¿no? A ver si también volvemos a la senda de la victoria, que el equipo está haciendo cosas, pero parece que no termina de llegar esa ansiada victoria. Exactamente. Pois nada, quédanos por diante ese empate en Balaídos, analizaremos un pouco eso, falaremos deste próximo partido xa o domingo. O domingo en Espilledo, 5 da tarde ou 5:30, se non me equivoco, ante o Atleti de Bilbao B. E nada, que isto sigue, pero antes falaremos entonces desa previa do Celta, oi, esa previa, ese pospartido do Celta B Arenteiro. Pois veña, adiante con ese pospartido, ese Celta B 0, Arenteiro 0, que nos pode resumir un pouco Milito por encima, veña. Sí, rapidamente, bueno, pois partido celebrado sábado, non? 6 da tarde. A verdade é que estaba unha tarde moi bonita pa práctica do fútbol. Había bo ambiente por Balaídos, xa que antes habían xogado as Celtas, estrenábanse en competición oficial. E bueno, sí que comentaban por alí sobre uns 6.000 aficionados vendo o partido das féminas. Pero sí que logo ao acabar este, eu xa entrei con bastante antelación ao campo, a verdade que 45 minutiños antes, veíase un pouquiño xa un pouco máis baleiro, pero bueno, sí que despois volveu entrar xente, supoño que a xente aproveitaría a salir a tomar algo, fumarlle o pitillo de turno. Polo que decían por alí os da Radio Galega, que comentaban que sobre uns 5.000 seareiros podía haber outro día en Balaídos. Bueno, no tocante ao partido, vimos unha aliñación ese mesmo día. A verdade que fallamos simplemente na referencia, pensábamos que podería ser Enolo, que tivera a ocasión de ser titular por primeira vez esta temporada. Non foi así, xogou xa Baselga de inicio, tamén entrou Llano nese lateral esquerdo, xa había bastantes ganas de ver a esos dous xogadores novos. E bueno, sobre todo Llano, cuaxou un gran partido, ao meu modo de ver. E Baselga, bueno, sí que deu moito traballo, pero bueno, tuvo ese infortunio de non meter as que tuvo, aínda que sí que se desgastou de maneira moi latente, non, por así decirlo. Unha primeira parte pa min moi boa, sobre todo eses primeiros 20, 25 minutos onde o Arenteiro controlou o partido, recuperaba o balón moi arriba con unha presión bastante alta sobre o Celta Fortuna, e a verdade que lle quitou o balón o equipo líbico. Tuvemos tres grandes ocasións nesa primeira parte, sobre todo esa primeira de Baselga, onde as continuas combinacións de Jordan e de Diego Gómez por banda dereita levaron moito peligro, en esas foron as dúas ocasións máis claras, como ben dixemos, a primeira a un centro morno de Jordan que remata Baselga só sen marca dentro da área pequena, bueno, desgraciadamente o seu disparo foi directo ás pernas de Mar, do porteiro do Celta. E ata aí, bueno, ata o descanso podemos tamén apuntar unha grande ocasión de Tincho, que se quedou solo en frente a Diego García, saca unha boa man esquerda aí firme para repeler o tiro do lateral esquerdo. E bueno, a segunda parte sí que é certo que o equipo notouse máis cansado, non? Nesa segunda parte penso que, bueno, como despois dixemos en rolda de prensa, que eu, para meu gusto, os cambios chegaron un pouco tarde. Baselga creo que foi o primeiro troco no minuto 68, creo que xa o notei xa moi cansado do que dixemos, de tanto esforzo, e bueno, a partir de aí o Celta fíxose dono do partido, o Arenteiro non era quen de conseguir buscar dous, tres pases que conseguiran que chegáramos a outro campo, e aínda así tuvemos esa última con Llano aí no 90, nun balón que Rexeita o lateral do Celta, que queda ali ciscado no borde da área e bueno, Llano non consigue ver porta. Un punto, polo menos estreamos o casileiro, 0-0, e bueno, pois a seguir dándolle, que isto acaba de comezar e aínda queda moito. Sí, al final creo que todos, ¿no? O al menos yo con toda la gente con la que hablé, hacemos un análisis bastante similar, ¿no? O sea, una primera parte en la que mereces más, ¿no? Mereces marcar al menos un gol. Sí que es cierto lo que tú decías, ¿no? Esa ocasión de Tincho, que Diego, bueno, pues eso, demostrando que cuando está bien y cuando está enfocado es un portero de los que te da puntos, ¿no? Una auténtica barbaridad de parada, como tú dices, aguantando muy bien esa mano firme que evita el gol del Celta B. Y con lo que respecta a los verdes, pues lo dicho, ¿no? Dos ocasiones muy, muy, muy claras que tienen que acabar dentro, ¿no? Al final, van tres jornadas y así a la cabeza pues se te vienen estas dos ocasiones, se te viene a la cabeza la ocasión de Marquitos el otro día, la ocasión de Nacho Ramón el primer día a un centro que no metemos. Entonces, bueno, parece que el equipo va a más tanto en solidez defensiva como en capacidad de generar ocasiones, pero al mismo tiempo parece que no termina de culminar, ¿no? Esas ocasiones, sobre todo en un sentido ofensivo. Entonces, las lecturas que sacamos del partido son esas, ¿no? Parece que el partido, o sea, que el partido, perdón, parece que el equipo crece, parece que vamos a más, parece que va a haber mimbres para que al menos este once titular. Sí que tengo más dudas con el banquillo, no sé cómo lo veis vosotros, pero yo con el once titular estoy bastante tranquilo por lo que estoy viendo, pero me falta pues el gol. Y me recuerda, ¿no?, aquella temporada en segunda ref, que nos pasaba un poquito similar, ¿no? Aquel año con Sylla, con Sobrido, que parecía que generábamos muchas ocasiones, pero que no éramos capaces de marcar gol. Y de momento pues tengo esa misma sensación. No sé cómo lo ves tú, Milito. Milito, micro. Non te escucha. Nada, falo, non te preocupes. Bueno, pues, Nada, iba a comentar que, nada, para resumen xa o que fixestes vos, creo que está máis que dito. Creo que o Arenteiro empezou moi ben na primeira parte, creo que fixo unha primeira parte moi atrevida, querendo ir a polo partido ante un grandísimo Celta B, que para min o ano pasado foi non igual o que mellor xogara, pero si o que máis divertido e máis alegre era de ver, non? Os partidos do Celta B. Ben é certo que o equipo o Celta B deste ano non ten nada que ver co Celta B do ano pasado, a min sorprendeume moitísimo. E nada, creo que unha primeira parte moi boa do Arenteiro, e creo que na segunda a condición física foi a clave do partido, creo que o Arenteiro se botou moi atrás, e creo que estaban fundidos físicamente. Jardel non supo ver aí na roda de prensa dicía, no, que pode ser que igual unhos cambios antes do minuto 80, tuvo un, no, pero deuse conta despois na roda de prensa que falaba no vestuario que igual sí que algún cambio antes do minuto 80 hubiese beneficiado. El dicía que lle estaba gustando moito o que lle estaba aportando Diego Gómez e por eso non o quixo quitar, pero quizáis eu creo que o partido pedía pernas frescas, que o Celta si o fixo, e creo que aí estuvo a clave na segunda parte. Por sorte, non encaixamos gol, incluso tivemos a oportunidade na segunda parte para lograr algún goliño, non foi así, e como di o dito, Sí. xa que non. Sí, bueno, yo el tema de los cambios, entiendo el punto, entiendo la crítica, pero claro, también yo entiendo el punto del míster, ¿no? Al final, a priori, pues un año más, parece, estamos en la jornada 3 y no quiero hacer juicios categóricos aquí, pero sí que parece, ¿no?, que los cambios, a priori, menos en el medio del campo, bajan bastante el nivel. Y entiendo que al final el míster, pues lo que intentaba ver era pues mantener a los jugadores de mayor talento en el campo, a pesar de estar un poquito más cansados. Por el contrario, el Celta B, pues como club filial que dispone y ha dispuesto durante toda la pretemporada probablemente de 30 tíos a disposición, porque estos equipos es así, ¿sabes? Tienes a disposición a toda tu plantilla, tus 20, 20 y pico tíos que tienes en plantilla, más el juvenil A, que normalmente te nutre también de jugadores, ¿no? Entonces, al final, pues es un equipo con una idea muy clara, que sabe cómo quiere hacer las cosas, sabe qué cambios puede hacer. Entonces, bueno, entiendo que es normal, ¿no? Que una vez se tengas que pasar del plan A al plan B, pues que para un equipo como el Celta B sea más sencillo, ¿no? En este caso. Sí, a ver, o que non fixo pretemporada co Celta B fixo co Celta, así que non sei Claro. onde. Claro, Non sei. Es que ese es el punto, sí. Sí, non sei como viches o... Bueno, tú non estuveches en Balaídos, non sei que tal se vía o ambiente que había alí desde a tele. Bueno, pues bastante frío. O sea, yo entiendo que desde el campo pues probablemente se escuchase más, pero desde la tele daba la sensación, pues es que al final es lo malo que tienen estos campos tan grandes, ¿no? Que esa misma gente en Barreiro, pues probablemente estaríamos hablando de un ambiente espectacular, mucha gente en las gradas, ambiente festivo, etcétera, etcétera. Pero al final metes un partido de un filial en Balaídos, ¿no? Que este año creo que van a jugar todo el año en Balaídos, Sí. creo haber escuchado. Y entonces, claro, al final es un campo con una capacidad de veintitantas mil personas, no sé exactamente, y claro, metes a 2.000 o a 3.000 personas, que es una barbaridad para primera ref, y parece que el campo está completamente vacío. Entonces, bueno, el ambiente un poco enrarecido. No sé si allí en el campo daba otra sensación, Darío. Sí, a ver, un pouco raro, porque sí que é certo que en tribuna había moitísima xente, despois supoño que en Novas así comentar, bueno, non sei se o queredes comentar agora ou ao final, tema do desplazamiento, no? Pero sí que é certo que en tribuna había moitísima xente, e pouco máis, o marcador, bueno, entrada floxiña e na grada visitante, pois aínda máis floxa, non? Milito, non sei se andas por aí, se queres probar, creo que ahora sí, non? Sí, eu penso que sí, non? Escoitádesme. Sí, perfecto. Ahora sí. Sí, Sí, creo que ahora sí. creo que é que se me debeu de abrir o Discord, porque ábrese máis veces No es... e debeuse de poñer aí un pouco tolo o micro. Me parece que foi eso. No estabas muerto, estabas de parranda, Milito. Sí, exactamente. Non sei moi ben o que estabades falando nestes últimos momentos, pero bueno, ahora me Hablábamos de que además creo que tú también que discrepas conmigo en este caso, ¿no? Que estamos hablando del tema de la gestión de los cambios por parte de Jardiel. Sí, eu pregunteille polo tema en rolda de prensa eu o meu modo de ver creo que evidentemente non quizáis todos, pero sí que notei sobre todo Baselga. Baselga na primeira parte sí que se faltou a correr. Moitas veces creo que corría demais, como dito ese de decir que non por moito máis que corras vas correr millor, por así decilo, non? Moitas veces hai que saber estar millor posicionado, por así decilo. E penso que sí, penso que o medio do campo tamén ao mellor houbera necesitado un reforzo un pouquiño antes e penso que foi a sensación que me deu de que non conseguíamos entrelazar eses dous, tres pases para chegar aos xogadores de arriba. Sí que é certo que despois tamén se comentou na rolda de prensa que me gustou moito o tema de meter a Mangel como terceiro central, sobre todo en defensa, que Sí, despois posicionábase como medio centro, e na rolda de prensa explicouno moi ben Jardiel, porque o que quería era meter un defensa máis para ter máis atacantes, para que Diego Gómez e David Ferreiro non tuveran que baixar tanto a defender. Entonces, claro, eles directamente xa saltaban as primeiras líneas na presión, eran os centrales quen salían de cada lado a defender os xogadores do conxunto celeste. E eso gustoume moito, a verdade. E eso non, a verdade que a Fredi lle sorprendeu. De feito tuvo que correxilo, que comentaba el tamén na roda de prensa, que lle ensinou algunha imaxen aos xogadores, e sí que é certo que nesa segunda parte, comentábamos, non, Tincho, incluso Román, que xogaba de medio centro, íbase a tres cuartos entre a defensa e o medio do campo, e aí creo que tanta acumulación de homes do Celta facía que chegaran moito arriba e á hora de perder o balón, o ter tanta xente cerca da área do Arenteiro, facía que recuperasen tan rápido. Tamén adiantou moito a liña de defensa de tres ca que xoga Fredi, e me parece que aí estuvo moi ben Jardiel. Sí que na segunda parte creo que, ao meu modo de ver, faltaron pernas, non sei se ideas para solventar esa presión do Celta, aínda que creo que casi en ningún momento o Arenteiro sufriu de maneira moi latente en canto a ocasións. No. O sea, yo vi al equipo, entiéndase lo que voy a decir, cómodo, sufriendo. O sea, sí que es cierto que el Celta te quita la posesión, es lo normal, es un equipo que desde prebenjamines hasta el primer equipo en primera división juega a tener la pelota, juega a tener la posesión, y es normal que te roben la posesión. Pero yo no tuve en ningún momento, bueno, en ningún momento, no, veando cosas puntuales, ¿no? Que yo no tuve la sensación de asedio, ¿no? No tuve esa sensación de que nos empujasen mucho y que nos hicieran demasiadas ocasiones. Entonces, en ese sentido, bueno, poco, al menos por mi parte, poco que objetar. Que a este respecto, pues mira, que comenta por aquí Pepe en el chat, ¿no? Que creo que podría ser interesante que cuando hablábamos del equipo a principio de temporada, aún sin haber empezado, ¿no? Yo decía que tenía la sensación de que este año teníamos peor once titular, pero un mejor, o sea, una mejor plantilla o con mayor capacidad de mirar al banquillo sin que se notasen tanto los cambios. Van 3 jornadas y de la primera de las afirmaciones lo sigo teniendo claro y en cambio de la segunda tengo bastantes dudas ya. No sé cómo lo veis vosotros. Digo, por contestar, ¿no? También así un poquito al chat, ¿no? Cosas que nos comentan. No, eu non estou del todo de acordo, eh. Na primeira, bueno, haberá que velo. E a segunda tamén. Non creo que teñamos Sí, claro, estamos na jornada 3. Non creo que teñamos peor fondo que o ano pasado, eh. Recordamos o equipo que tiñamos o ano pasado a estas alturas. Que eu creo que aínda é moi cedo, hai xogadores con falta de ritmo, tampouco o ano pasado tiñamos un gran banquillo, precisamente. Mais ben o contrario, creo que tiñamos un equipo titular moi bo, pero que baixamos moito nivel no banquillo. Eu creo que, sinceramente, creo que é o que dis tú, Gonco, creo que está no equipo está máis equilibrado. Creo que igual non temos, ou por lo menos aínda non están por demostrar as pezas tan clave como o ano pasado, sobre todo unha estrutura como tiñamos o ano pasado, pero creo que o banquillo, creo, espero que dé máis nivel nese sentido. Pero bueno, hai que dicir que queda moito aínda, hai xogadores que levan dous, tres entrenamientos, creo que aínda é demasiado cedo para pronosticar. É basicamente porque a maioría non os conocemos, ou polo menos eu. Eu penso que en canto a xogadores diferenciales, ao mellor non temos eses dous, tres, aínda que espero que os extremos, David e Diego, que xa se van vendo cousiñas. A min David gústame moito a primeira parte que fai. Sí que noto que lle falta un pouco de frescura. Seguro que ten moito que ver tamén con que acabou moi tarde a tempada. Hai que dicir que el xogou a promoción de ascenso con Málaga e seguramente eso tamén se nota. Entonces eu creo, espero e desexo que eles vayan dar un pasiño máis e vayan ser eses xogadores diferenciais da plantilla. A partir de aí sí que é certo que non temos os... É que o ano pasado tiñamos dous, tres xogadores como podían ser Esquerdo, como podían ser Álvaro Ramón ou como podía ser o mesmo Chacón, que eran o mellor top 1, top 2 da categoría ou do grupo na súa posición. Entonces, bueno, eso claro, eso nótase, non? Pero no referente ao fondo de armario sí que penso que temos máis plantel, sí que penso que temos máis rexistros, e penso que simplemente ten que carburar o equipo, que É que dixo outro día Freddy, é un equipo completamente novo. Entonces hai que darlle un pouquiño máis de paciencia ao asunto. Esta semana recordábanos por ese mítico grupo de WhatsApp que o ano pasado na xornada 5 levábamos 4 puntos, así que hai que confiar neste equipo porque ten maneiras e ten cousas moi boas, me parece, o meu modo de ver. Sí, y sobre todo, que decías, Milito, el año pasado en la jornada 5 iban 4 puntos, ¿no? Creo recordar que lo comentábamos el otro día con Fausto, ¿no? Y, joder, probablemente a estas alturas nadie, o sea, ni el más optimista de los optimistas contaba con los 10 goles de Manín, los 10 goles de Chacón, con Pibe siendo uno de los mejores extremos de la categoría, con Vicente Esquerdo jugando desnudo en el 90% de los partidos de la categoría. Entonces, bueno, vamos a dar un poquito de tiempo, ¿no?, para hacer esos juicios con respecto a lo que decíamos, ¿no?, sobre esa primera afirmación que hacía yo de el once titular a priori me parece peor que el del año pasado. Bien, pero tampoco tenemos la muestra del año pasado. Por otro lado, la plantilla es más completa, tiene más variantes, etcétera, etcétera. Pues yo ahí sí que empiezo a tener dudas, porque yo veo que si bien el medio campo, pues sí que parece, ¿no?, que Curro está para competir, sí que tiene siempre un cambio de garantías, pero, por ejemplo, en las bandas de momento estamos viendo poca cosa, en la delantera parece que los tres delanteros son muy parecidos y que ninguno acaba de hacerse con esa posición y de demostrar que es el titular, ¿no? Entonces, bueno, veremos a ver qué pasa y entiendo que estos juicios los haremos un poquito más adelante. Con respecto a lo que seguís comentando aquí por el chat de que si nos salvamos o no, estoy bastante de acuerdo, ¿no?, con lo que decíais por ahí, de que al final creo que la categoría, por lo que yo he podido ver, es peor que el año pasado. O sea, el nivel medio es un poquito más bajo a priori, luego, pues eso, igual dentro de 5, 6, 7 jornadas digo lo contrario, pero a día de hoy me lo parece y no tengo dudas de que este equipo se va a salvar porque, bueno, da la sensación de que cada vez es más compacto, da la sensación de que crea, entonces, bueno, es cuestión de tiempo, que quiero creer que caigan los goles y vengan los más tres. A ver, claro, que xogamos contra dous equipos que xogamos o ano pasado. A Cultural, claro, vímola aquí e parece que non é ese equipo tan arrasador, pero a Cultural é líder, leva 7 puntos, é un equipo que vai facer un temporadón, teño moi claro que vai seguro quedar en playoff e que non quede campeón. E o Celta B, claro, comparámoslo co Celta B do ano pasado, vemos o Alfon, vemos o Hugo Álvarez, vemos a esta xente que está xogando en primeira división, vemos a Raúl Blanco que se foi pa primeira de Portugal e claro, pero os xogadores que veñen por detrás non son malos. Quizáis este Celta é un pouco máis endeble en defensa, pero xogadores de medio campo pa arriba tenos moi bons. Outro día faltáballe un dos mellores xogadores que ten, que é internacional con México, que é o meu tocayo Emilio. Outro día aínda marcou gol en Irún. Entonces, bueno, tranquilidade que El Milito frijolero. Exactamente. Tranquilidade que hai moi bons equipos e vaise demostrar. Eu non sei se mellor, peor, pero non creo que sexa moi diferencial a categoría. É certo que non hai un Deportivo, porque o Deportivo é un equipo que era de segunda división, xa se está vendo. Pero penso que o nivel vai ser alto. En canto ao tema de que comentabas dos dianteiros, que ningún se fai o sea, ningún se impón ao outro, eu penso que hai que ter paciencia. O ano pasado, cando tiñamos a Miku ao principio de temporada, que parecía que non nos valía, Juan Delgado, que, bueno, viuse que non valía po Arenteiro. Hai que ter paciencia. O Baselga é un xogador que garantiza goles, eu penso que o vai demostrar. E os outros dois dianteiros seguro que os van facer. Aparte, Nol tamén che dá outros registros. Outro día, de feito, na segunda parte, fai unha moi boa xogada por banda dereita que saca un bo centro que non atopa o rematador. Hai cousas, quero dicir, só hai que ter un pouquiño de paciencia, non pensar que van tres xornadas, vémonos cun punto e xa pensar que somos malísimos, nin o ano pasado éramos tan bons, nin este ano somos tan malos. Quero dicir que hai que ter paciencia e deixar que fluya a cousa e sobre todo deixar traballar. Sí, eu creo que temos bo equipo, creo que é un equipo que necesita bastante máis maduración que o do ano pasado. Pero creo que nestos dos partidos está dando a cara. Diría que, evidentemente, a Cultural paréceme, se non o candidato ao ascenso, un dos claros candidatos ao ascenso, e plantóuselle cara. Ben é certo que o Celta B non é o Celta B do ano pasado, pero é o Celta B, que non se pode esquecer. E plantouse a cara, creo que a primeira parte é boísima, e creo que precisamente esa segunda parte, a meu punto de vista, a culpa foi física, porque xa non daba máis, pero bueno, creo que eu son máis optimista ahora que quizáis a principio de temporada, que non o vía tan claro. Sí. E nada, hai que darlle tempo a estos xogadores, son xogadores novos, xogadores que non se coñecen entre eles, eu polo menos a gran maioría non os conozco e hasta aínda me está costando identificalos, no campo ou despois nos pospartidos. De feito, Sí. teño que copiar as evaluacións de cada un. No, que va. Falando de evaluacións, se queredes podemos pasar ás notas da cantina deste Celta B Arenteiro, para non liar máis a cousa. Podemos empezar ca do noso gran amigo Gonco, que pon determina un MVP para Tarsi. Bueno, veña, que justifique a resposta Gonco. Eso es, pues sí, o sea, el MVP, pues tuve dudas, ¿no? Entre Llano, que me gustó bastante, Diego, que también me gustó, pero Tarsi creo que no fui el único, y si no, el que esté libre de pecado que tire la primera piedra, que cuando vio el anuncio de Tarsi, que todos estábamos esperando al delantero, me quedé un poco frío, ¿no? Estábamos hablando con Rubén y nos decía que era un perfil defensivo, que con mucho trabajo, etcétera, etcétera. Y yo ya el otro día, el ratito que jugó, me pareció un jugador con muchísimo criterio, y este partido contra el Celta B, pegándote como te pegaste contra un mediocampo como es el de cualquier Celta, lo que hablábamos antes, desde Benjamines hasta el primer equipo, el Celta siempre saca mediocampos de mucho talento, muy buen pie. Me pareció que se fajó espectacularmente bien, todo balón que le pasó por los pies fue capaz de darle criterio y mejorar todas las jugadas, y le faltó, ¿no?, una pena que hablábamos antes de dos ocasiones clarísimas, la segunda es suya, ¿no?, ese tiro, no sé si fue justo en el borde del área o ya dentro del área, la verdad que no volví a ver el partido repetido, pero qué pena que se marchase sin gol, pero bueno, muy bien, partidazo. Después el jugador que pongo como que hizo partido para olvidar, quiero justificar esto. Creo que nadie, ni un solo jugador de los que jugaron en el partido por parte del Arenteiro se merece la categoría de para olvidar. Ahora bien, que un delantero que se supone que tiene que tener ese instinto goleador me falle el gol que falla en la primera parte, pues me hace llevarlo aquí, sencillamente. Por lo demás, pues estoy con vosotros. ¿Le sobran minutos? Sí. Probablemente en el descanso, pues si ves que está fundido, lo ideal hubiera sido cambiarlo. Pues eso, se pelea mucho, corre mucho, pero eso, la que tiene la primera parte, un delantero tiene que enchufarla. Después, por parte del Celta, pues Fer López, pues bueno, es un jugador que, si no me equivoco, está en dinámica de primer equipo en lo que a entrenamientos se refiere, ¿no? Que es un habitual en los entrenamientos de Giráldez en el primer equipo, y la verdad que un jugador que bueno, que no sería raro que lo veamos en fútbol profesional, ¿no? El año que viene o en los próximos años, porque es un jugador de mucho, mucho talento. Y por último, mi nota para el míster, pues es un 7, ¿no? Pues al final, una primera parte que tu planteamiento funciona, que eres capaz de transicionar muy rápido, generar ocasiones y que a ti no te generen demasiado. Y una segunda parte en la que, bueno, le baja un poco la nota el tal vez haber sido un pelín inmovilista, pero como decía antes, ¿no? Es complicado, ¿no? Es complicado que si miras al banquillo y no terminas de confiar, pues que te atrevas, ¿no? A hacer cambios pronto, a ser más intervencionista. Que a este respecto, que me quedé el otro día con ganas de comentarlo, al final no lo hablamos, Pascu fue convocado. Entendo que sí, o que pasa que ahora píllasme porque non sei, claro. O sea, Digo Es que pensando en este tema de los cambios y demás, me llamó la atención, ¿no? Que pasara de ser un jugador que en los dos partidos juega casi todos los minutos y que en este partido, necesitando piernas y tal, que no entrase. Entonces dije, no sé si está tocado Pois mira, o si sabéis algo vosotros. Xusto teño aquí sáleme. Aquí sáleme, eu teño aquí aberto a página de mis marcadores e sale como suplente, eh? Cousa que, por exemplo, Sí. Adrián Cruz non sale. Claro, sí. Non sei en que se Pois basa, eso, porque o Arenteiro pois non saca as convocatorias, pero bueno, podémonos fiar. Sí. Bueno, parece ser que Eu sí. entendo que sí, porque ademais Pois falando de baixas na rolda de prensa previa non mencionou a baixa de Pascu en ningún momento, entonces entendo que sí. Pues sorprendente, sorprendente. Simplemente me vino así a la cabeza y dije, lo voy a comentar. Pues nada, esas serían mis notas, Darío. Bueno, moi ben, moi ben. Creo que van ser algo parecidas esta vez. Ahora pasamos ás notas do noso gran amigo Milito. Sí, eu vou ser moi breve. Pois o MVP pa min é Jordan, pero de maneira moi clara ademais. É o xogador que leva máis peligro nesa primeira parte. Podería dudar con Llano porque me penso que os 90 minutos que fan Llano son moi completos, pero Jordan gustoume moito, sobre todo por esas accións en banda dereita, permutando moito con Diego Gómez, parece que se entenden ás mil maravillas, e os dous centros que crean as mellores ocasións de Club Deportivo Arenteiro son do bo de Jordan. Entonces, pois quédome con el, que me sigue sorprendendo cada día máis, parece que incluso está mellor que a temporada pasada, e bueno, chapó polo lateral ourensano. No tema de para esquecer, vou ser moi breve, igual que Gonco, dou os mesmos argumentos, penso que non merece por esforzo e por estar no campo, como estuveron os demais xogadores do Arenteiro a un bo nivel, pero ese fallo e o do córner, que tamén se estuvera un pouquiño máis atinado podería tamén haber entrado, entonces é polo único polo que o poño para esquecer, non por outro tema. O incordio tamén coincido neste caso con Gonzalo, se había algún xogador do Celta que cando collía o balón, eu botábame un pouquiño a temblar cando estaba rondando a área, por esas conduccións que ten, é un xogador que me encanta, ese perfil de xogador sempre ca cabeza alta, cunha zurda elegantísima, pois é Fer López. A verdade é que é un xogador que me encanta, xa o ano pasado foi un gran descubrimento pa min, e é un xogador que penso que vai chegar moi lonxe. No Romerito, pois póñolle un 6,5, báixolle moito a nota, se non fora polo tema dos cambios, poneríalle un 7,5, incluso un 8, pero eso, a min os cambios, penso o meu modo de ver, como xa o reflexei antes, llo preguntei na rolda de prensa, penso que lle penalizan un pouco, inda así penso que, sobre todo polo plantexamento da primeira parte, merece un ben alto. Sí, señor. Sí, señor. Pois moi ben. Eu alá vamos cas miñas notas. Eu voulle poñer un pouquiño de intriga e nada. Para comezar, xa que Milito non foi quen de poñerllo, eu vou poñer o MVP do partido a Iano, ao noso lateral esquerdo, que era o seu primeiro partido, para variar un pouco tamén as notas, vamos a repartir os premios. Creo que era un partido complicado para el porque vén prácticamente dun ano sen xogar competición oficial, prácticamente digo porque marchou no mercado de inverno ao primeiro equipo desde o Fabril, e desde aquelas pois prácticamente creo que a parte de non xogar, creo que perdeu moita confianza desde aquelas. Sí, prácticamente. Como? Como? Perdón. No, que sin prácticamente, que con el Depor Sí. no jugó, con el primer equipo no jugó. Sí, no, perdeu moitísima confianza porque os minutos que tuvo, pois tuvo algún fallo defensivo. Entonces, Non chegou, perdón, non chegou a debutar en primeira ref co Depor? Sí, a debutar. Pregunto, Pois diría sí, que sí. no. Non sei, eu pregunto desde o descoñecemento, eh. Uf, non sabría dicilo. Supoño que sí, Sí, a debutar, supoño. sigue busco. Pero bueno, viña de arrasar en segunda ref e pasou a non xogar un minuto. Entonces creo que moralmente estaba bastante tocado nese sentido. E creo que fixo un partidazo. Evidentemente non destacou moi por encima do resto, pero creo que nesa situación creo que fixo moi bo partido, moi solvente atrás, que era un pouco o seu debe, e incluso creo que un fallo defensivo que hubo no medio do campo nunha salida de balón do Celta, creo que un saque de porta que se plantou o dianteiro prácticamente desde o medio campo, solo contra Diego, e quen foi quen de chegar no último instante cando xusto foi tirar para salvar ese balón a córner. Así que, veña, voulle dar o meu MVP a Llano. Llano Simao. Bueno, ahora antes de que sigas, digo que sí que xogou, eh. Sí que xogou 160 minutos, incluso xogou de titular un par de partidos, eh, contra xa Sí, pero non sei se xa nas últimas dúas xornadas, cando xa estaba o pescado vendido, non? Exactamente, creo que cando xa non se xogaba nada do Depor. Estaban aínda de resaca. Ah, bueno. Pois era por curiosidade, nada máis. Sigue. Vale. Xogador para esquecer, pois vou a recoñecer que tiña posto a Baselga, iba a dicir Valenciaga. Ahora cos laterales a Baselga, pero no último momento cambiei para, bueno, pois para darlle un pouco de vida aquí ao asunto, inda que, como ben comentastes vós, non hubo ningún xogador que merezca esta nota de este apodo de para esquecer, no? Creo que máis ou menos mantuveron todos un nivel medio. Voulle dar o para esquecer ao noso gran amigo Javi Uviéu. Eh, tú que partido viches? Eh? Bueno, déixame argumentar. Déixame argumentar. Amiguismos no, Milito. Amiguismos no. Home, por favor. Bueno, nada, sigue, sigue. Non te vou interrumpir, que é de moi mala educación. Tes toda a razón do mundo. Exactamente. Déixame argumentar. Eu non te interrumpín, Milito. Totalmente. Perdóneme usted. Quería poñerlle non é para esquecer, creo que póñolle esta nota porque me ten moi mal acostumbrado o noso gran amigo Javi Uviéu a un nivel moi moi alto, entonces creo que tuvo algún despiste, creo que non foi, digamos, o seu mellor partido, non quero dicir que fixera un mal partido, pero creo que non tuvo o seu mellor partido. Que teño que dicir, non para ir en contra de Javi, senón de que me sorprendeu tamén Joao. Joao, outro central, o checo portugués, creo que a mí sorprendeume bastante comparado co que vin na pretemporada del. Vino moi moi solvente. Creciendo, crecendo. Sí, crecendo bastante, sobre todo de confianza. Pero nada, non quero dicir que fixera un moi mal partido Javi, nin moito menos. Creo que, bueno, non foi o seu mellor partido, aínda que Milito non opine o mismo. A ver, iba a dicir Baselga, evidentemente polas dúas que fallou, pero creo que tamén fixo moi boa primeira parte. Faltoulle, pois, meter o gol, non? Bueno, xogador incordio, creo que non hai duda aquí. Fer López, alí en Balaídos, o que non o coñecía, preguntaba quen era. Creo que sin duda foi o xogador máis destacado do Celta B o sábado. Despois, por último, nota a Romerito. Pois aquí estaba pensando, estuve pensando porque creo que o Arenteiro gustoume moito como saliu na primeira parte, moi valiente, non é fácil salir así en Balaídos. E gustoume moito, se fora pola primeira parte iba a ter moi moi boa nota. Pero despois sí que non me gustou a xestión de cambios, como ben llo recriminou Milito na roda de prensa. E tamén houbo unha cousa que me gustou moito, é que el reconoceuche que o que dicía antes, non sei, creo que estaba xusto fora, Milito, que no momento non se estaba dando conta, que quixo manter, por exemplo, xogadores como Diego Gómez, que quería máis a pelota e tal, pero que despois, unha vez que acabou o partido falando cos xogadores, dixo que se dera conta que sí que tiña que haber feito os cambios antes. Bueno, hónralle reconocelo, eu para poñer unha nota media entre os dous voulle calcar un 6,75. Eres como Suiza, eh? Cual, tal cual. Bueno, foi mal. Mira, falan por aquí antes de que pasemos xa a outro tema, Ideales Fernández, un día tedes que falar do tema de Adrián Cruz. Pois mira, eu comentar rapidamente, pois Cruz parece ser que tivo unha pequena lesión como xa dixo Jardiel, un golpe na costela e bueno, pois parece que está aínda renqueante, aínda non pode debutar. Penso que esas lesións non son unhas lesións que digas tú, pois estás mal físicamente, ao final levas un golpe, mancaste aí e que lle vas facer? Pero bueno, xa falaremos largo e tendido do tema Cruz cando queirades. Es que es por comentarlo, no? Es que da la sensación de que es una mala suerte terrible, porque no es que digas tú, pues yo qué sé, un jugador que se haya roto tres veces la rodilla y que digas, pues este tío tiene la rodilla destrozada y no puede jugar porque qué pena, ¿no? Es que cada vez le pasa una cosa diferente, aislada y que parece que es mala suerte. O sea, parece ser que estaba bien físicamente, que había venido muy bien, tal, no sé qué. Un codazo en las costillas e volta vaca no millo, sabes? Y dices, joder, pobre chaval, que pena, ¿no? Pero bueno, oye, habrá que confiar en que vuelva lo antes posible y que su veteranía pueda aportar al equipo. Desde logo. Así Ti que opinas nada, algo, Darío, do tema Cruchi? Moito que dicir e pouco que contar. É pouco que... Tremenda frase. Bueno, tes por aí a alineación pa poder pinchar antes de pasar o... Digo alineación, perdón, a clasificación antes de A alineación teremos ya que preguntar a Jardiel o viernes a ver se non la deixa, a ver se non la pasa e a ver se nos deixan. Pero bueno, xa que me pides Xa estamos, por certo, xa estamos pretiño de clavar que xa estamos pretiño de clavar o 11. A ver se esta semana xa o clavamos. A ver se é certo. Pois se queres A mí me sorprendería, bueno, lo hablamos después en la previa. Pero... Sí. Se Comentamos queres a clasificación rapidamente. Doucha, Venga. rapidamente. Sí, non? Bueno, pois líder, aí tedes, non? A Cultural Leonesa, 7 puntos, ninguén fixo 3 de 3, eso fala tamén de que parece ser que sí que hai igualdade de verdad na categoría. Tamén hai outros dos equipos con 7 puntos, os outros dous vascos, o Real Unión, que este ano me parece que vai dar moito que falar, sinceramente. Creo que formaron un equipo moi, moi bo. E logo a Real B, que parece que despois das marchas de varios xogadores, incluso algún deles pa segunda, como Gorro, que creo que está no Mirandés, me parece, pois se está recompoñendo ben. E logo, bueno, pois completan Osasuna B e Andorra os equipos de playoff. Comentar que en Osasuna B debutou un excoñecido voso como Noel López, xogou 20 minutiños outro día contra o Irún. A verdad, non vin moito, pero bueno, vin que o metían no campo e debutou outro día. E nada, por abaixo, Non sei pois aí están. Non sei se comentas por algo en concreto. No, simplemente pois nada, comentar que debutou no Osasuna, va, nada máis. E logo pola parte de abaixo, pois aí está no primeiro posto de descenso o Sestao con 2 puntos, e logo estamos aí 4 puntos empatados, o sea, 4 equipos empatados a un punto, o Zamora, nos Arenteiro, e Amorebieta e Ourense. Dicir que o Amorebieta a min sorpréndeme moito. Non é que xa eu xa non contaba moito cunha gran tempada do equipo vasco, porque non fixeron así moito fichaxe de renome, penso que fixeron aí un mercado bastante conservador, pero sorpréndeme moito, aparte 0 goles, aínda non se estrenaron. E bueno, o Zamora, que foi o último rival do noso próximo rival, estuve vendo, non puide ver o partido, estuve vendo un pouco o resumen, que ahora vos comentarei algo, e bueno, un partido moi emocionante ese 3-3 en Lezama. Así que nada, aí estamos en postos de descenso e agardar que esta semana poidamos conseguir 3 puntos para salir rapidamente de aí, que a mí xa me doe a vista vernos aí. Sí, pues non sé si queréis saltar ya a esa Sí. a esa previa, Darío, y comentamos. Sí, podemos. Vale, pois nada, previa dese Arenteiro, Athletic Club de Bilbao, domingo en Espiñedo. Aquí estamos, rapidamente temos a seguinte encima. Fai 2 días xa estábamos en Balaídos, pero que o domingo temos outra cita no Templo, segundo partido da temporada, e alí nos veremos as caras co Athletic Club de Bilbao B. Pois sí, así é. Non sei se queredes comentar un pouco o partido. Recordamos o Athletic Club de Bilbao B que acabamos de ver xusto a medianera, o ecuador da clasificación, décimo posto, bueno, que superaríamos no caso de conseguir 3 puntos o domingo. Sí, a ver, é un equipo que me dá a sensación de que, o sea, estuve mirando un pouco por riba, que está moi renovado, non? Non recordemos que o ano pasado eu non sei cantos puntos fixeron, pero bueno, fixeron unha temporada en segunda ref espectacular, ascenderon moi sobrados, e bueno, ficharon a xogadores da categoría como o lateral dereito que xogaba no Lugo Johanenko, pero bueno, a ver, creo que hasta ahora non xogou aínda un minuto, e logo tamén a un xogador que seguro que recordades como o dianteiro que estaba na Real Sociedad B, Azkune, tamén o ficharon. E bueno, me parece que é un equipo bastante renovado. Tamén o adestrador é novo, que é Joaquín Arambarri, que é un adestrador bastante novo, que tamén está debutando en primeira ref, vén do Victoria de Terceira Federación e bueno, creo que é un equipo que a ver como sae, non? É o que decimos sempre dos filiales, a ver que xeración toca, non? Sí que teñen aí xogadores bastante interesantes, como Endika, que vén do Barakaldo, un xogador moi novo de 20 anos, o atacante, que outro día marcou no empate contra o Zamora, e dá má sensación de que é un equipo que non elabora moito, que xoga moi directo, un dos goles, sí, un dos goles outro día vén dunha presión moi alta, hai un erro do central do Zamora, rouban dentro da área e marcan o gol, e me parece que é un estilo moi similar ao do primeiro equipo, non? Xogadores moi intensos e que seguro que vai costar gañarlles. Es que lo bueno que tienen los filiales y más en categorías como esta, ¿no? Al final, yo creo que yo todos los equipos que sigo, un poco más, un poco menos, ¿no? Primera ref es una categoría en la que casi cada verano cambias la mitad de la plantilla, ¿no? O sea, y al final hay unos periodos de adaptación que tienes que acoplar a 10 tíos, a 12 tíos, cambia mucho el once, cambia la idea, cambian los entrenadores. Pues, por ejemplo, ¿no? Este año, pues nosotros parece que queremos jugar a otra cosa, con otros jugadores, ¿no? Entonces eso hay que darle un tiempo. En cambio, los filiales, sobre todo los filiales de canteras que trabajan bien, como es el caso de Real Sociedad, de Athletic de Bilbao, del Celta de Vigo, al final es gente, lo que decía antes del Celta, ¿no? Que tienen una metodología tan clara desde que alguien entra por esa cantera hasta que llega al primer equipo o sale, que entiendo que estas primeras jornadas juegan con un poquito de ventaja, ¿no? En el sentido de que son chavales que probablemente lleven mucho tiempo jugando juntos, que sepan exactamente lo que se espera de ellos, saben exactamente a qué quieren jugar, y entonces en estas primeras jornadas pues es más complicado jugar contra ellos. Pero bueno, en cualquier caso, es el equipo más goleado de la categoría y el equipo más goleador de la categoría, ¿no? Entonces, bueno, a ver qué pasa, pero bueno, yo me espero pues como casi contra todos los filiales, ¿no? O sea, a ver qué pasa. No sé cómo lo veis vosotros, pero Sí, aparte semella un equipo moi un pouco inconsistente. Eu sí que non é certo que non vin o partido de Unionistas, non puiden, o sea, cando xogaron a semana pasada contra Unionistas, pero neste deu unha sensación de que eso, puxéronse 2-0 por diante, metéronlle dous goles pa empatar moi rapidamente, sí que é certo que logo se volveron a adiantar, creo que o que comentábamos antes, xogo moi directo, acumulan moitos xogadores dentro da área, creo que recordar nesa xogada había como 5 ou 6 xogadores dentro da área do Zamora, pero ese gol, o 3-2, chegou no minuto 93, xa ao final do partido, e no 96, nunha acción de banda que desborda o xogador do Zamora, colle un paso atrás, entra un xogador como Clavería, un medio centro, que o ano pasado estaba no Ponferradina, e remata só. Case só no área pequena e fai as táboas. Entonces dáme a sensación de que é un equipo que non é consistente á hora de ao mellor ter que manter un resultado ou de defenderse. Sí. Non sei como lo ves tú, Darío. Sí, sobre todo a clave é un pouco o que dicías tú, Gonco, que estos filiales que, ao fin e ao cabo, a maioría dos xogadores levan xogando toda a vida xuntos, ou polo menos nos últimos anos, suelen coller bastante forza a principio de temporada por eso, non? Porque xa veñen rodados e non teñen que construir de cero unha casa como pode ser o caso do Arenteiro, non? Que xogadores novos, entrenador novo, filosofía nova, bueno, pois sabemos a adaptación que ten eso, incluso fichajes de última hora, que o Arenteiro vaise moito a ese mercado. Bueno, a ver que nos podemos encontrar, pero creo que Espiñedo vai ser difícil para un equipo como o Bilbao, que ben é certo que se lle dá moito o fútbol do norte, pero creo que é un terreno complicado para ese tipo de xogadores, non? Xente nova, xente que está crecendo e que esperemos que se lle dé mal, así esperemos. Así que, nada, non sei se queredes comentar algo máis sobre o rival ou queredes xogar a ser entrenadores unha semana máis. Eu penso que hoxe vai ser un pouco doado, non? Dános a sensación. <laughs> Ou como vedes vos? Non sei, non sabría dicir, porque igual algún xogador que non sei. Yo, salvo que a ver si coincidís conmigo, que igual no, pero yo para mí se va a repetir 11 al 99%. Eu coido que tamén. Eu penso que tamén, se vai repetir 11. Pero bueno, hai igual algún xogador que estaba medio tocado ou que non viña cunha pretemporada boa, digamos, que igual está listo e consigue chegar ao 11. Pero bueno, eu creo que vai repetir. Sí, non, credes todo. Sí, e máis visto, credes que vai ben que xogou o equipo na primeira parte en Balaídos. Claro. Claro. Vou facer outra pregunta. Repetiríades vos tamén 11? Sí. Eu sí. Vale, perfecto. E quería saber se concordabades co que poida facer Jardiel. Yo, es que lo único que se me podría ocurrir es, a ver, a mí honestamente en Espiñedo me gustó mucho Nacho Ramón, ya lo comenté, ¿no? En otros programas. Entonces yo la única duda que podría tener es con el delantero, pero es evidente que Jardiel tiene que confiar mucho en Baselga, porque fue llegar sin pretemporada y al verde, titular. Eu a verdade que coido que é un xogador a petición súa, un xogador pois maño, non? Sí, o sea, que vén do Zaragoza ademais, e bueno, penso que é un xogador que seguramente no que ten depositada moita confianza. Ahora ben, están aí Nacho Ramón e Nol para que en calquera momento poidan entrar. E penso que haxa tres dianteiros, ao mellor, non sei se de un nivel similar, pero sí que con expectativas de que non sabes cal ao mellor ao final pode ser, aínda que Baselga pinta ser a priori o dianteiro, pero que non penso que os outros dous estén moi lonxe, non? No, En canto de partida, non? Que otro melón que mira, lo comentamos el día del debut, que vimos el partido juntos, ¿no? Y lo comentábamos sobre todo con Caíña, ¿no? Dado el perfil de delantero que tenemos, ¿no? Perfiles más rematadores que asociativos, ¿cambiaríais a los extremos de perfil o creéis que todo lo que te da esa conexión Jordan-Diego importa más o prevalece más que poner a los extremos a banda natural, pensando más en poner centros que jugar hacia adentro? Eu non, aínda que sí que poida haber momentos como foi na segunda parte do Tarazona, que ao mellor metes dous puntas, ao mellor nese tipo de contexto igual sí que che vale ou pa abrir defensas moi pechadas e abrir moito campo, sí que che pode valer. Eu penso que non por dous temas, porque Ferreiro e Diego Gómez, as súas mellores versións, sobre todo na do primeiro, que xa ten unha carreira moi lonxeva, díronse na banda esquerda e Diego Gómez de momento na banda dereita. Aparte de eso, temos dous laterais que son moi profundos, como Llano e como Jordan, Entonces, creo que a xogar por perna cambiada poden buscar eses pasillos interiores aos extremos e darlle bo aos laterales por fora e que poidan facer esa función. Entonces eu non o faría, pero bueno, eu entendo que haxa momentos nos que sexa factible e que se viu como o día do Tarazona que funcionaron. Tú, Darío, cómo lo ves el tema de los extremos? Eu creo que vai a seguir na misma, porque Diego, por exemplo, sí que é un xogador que home, a ver, sería probalo, pero non o vexo na banda esquerda. Creo que é o mítico xogador un pouco como Pibe, non? Que recibía en banda dereita para despois intentar explorarse bastante hacia o medio. Sí que é certo que David sí que ten moitísima máis mobilidade, non? Creo que o vino varias veces caer a ambas bandas. Eu creo que vai seguir igual, eh? Inda que Sí, que o sea, teñamos dianteiros de rematadores, creo que va a ser, creo que máis Baselga é menos rematador que o resto. Rematador, Sí, no, claro, dianteiro con tanque Nacho, que solo vai a es un Claro. Sí. Sí. No, bueno, yo era simplemente comentar, o sea, yo también creo que hay que seguir jugando Milito. en esta lógica y con estos perfiles. Ahora bien, pues un poco lo que hablamos. Milito, Que eu teño dicías, unha Darío? pregunta para ti Chama. sobre o once. Crees que continuará Javi Oviedo no once titular? Home, por suposto, non me tes que preguntar nada sobre eso, vamos. E un día abriremos outro melón, pero hoxe non é o día de abrilo. Ao mellor aquí crucifícanme, pero bueno, dáme igual. Era Xa unha broma, abriremos era unha máis broma. adiante. A portería ou que? No, ese melón, o de Javi Oviedo, pero bueno, eu Ah, o melón. xa o Milito falaremos haciendo clickbait, haciendo clickbait. Xa o falaremos máis adiante, ou en petit comité, ou bueno, xa veremos. Aprendemos de los pero mejores, aprendemos de los mejores. Pero bueno, creo que Gonzalo pode saber un pouco por onde van os tiros, porque xa o temos falado por outro lado, e bueno, tampouco quero aquí Cosas. facer un debate ahora Claro. que non vén ao conto. Crees, Eso a es. todo esto, crees que chegará un central sub-23? Sí. Non sei Tiene cando, pero sí. Lo que, el tema es que yo no sé si hay alguien, vamos. Sí, bueno, di por aquí un Milito dice que puede venir un central sub-23 Benito Camelas, entendo que estará un pouco de broma, pero sí, entendo que sí. Esperemos falar máis tarde, o sea, máis cedo que tarde con Alex Vázquez e ao mellor xa pa aquela xa estará presentado, pero eu entendo que sí, tamén. Benito Camelas. Buen central, mejor cantante. Sí, exactamente. Tamén o comentou o Uxío, creo que na rolda de prensa, e bueno, pues agardamos que eso, que bueno, a falando de Uxío, que nada, novo director xeral que hasta agora non se había anunciado e o outro día pois nesa rolda de prensa pois anunciou como Uxío da o novo director, exacto, Uxío Dapena, xogador do Arenteiro, e bueno, pa que non o coñeza, un gran dianteiro cunha gran traxectoria. Porra, saltamos a la porra. Veña. Sí. Veña, Milito, que outro día fuches o último. Veña, Milito. Dixen un 2-4, se fora por ocasións. Vou dicir que cando vayamos gañar, vamos gañar ben. Vou dicir un 3-1. Ai, me la jodiste. Yo iba a decir lo mismo, Milito. Yo iba a decir 3-1 también. Bueno. ¿Tú cómo lo ves, Darío? Que al final. Eu digo un 2-0. Me gusta, portería cero. Estamos confiantes. Sí, Polo que se siempre, nota. Siempre hay que confiar. Bueno, maravilla, maravilla. Pois nada, podemos xa pasar a... Creo que xa está todo dito sobre este partido. Bueno, comentar, creo que dixeches ti, Darío, non? Partido domingo, 5:30 da tarde, en Espiñedo, e bueno, pois dende aquí animo a todo o mundo que veña ao campo, que se faga socia, que bueno, que fai falta o apoio dos rapaces, fai falta o apoio dos rapaces, e que penso que hai que aproveitar estes anos que nos está dando o Club Deportivo Arenteiro, porque ao mellor non volven, así que o que poida, sempre que falo de que poida, pois do que o bolsillo llo permita, pois que se anime, que é moi bonito que se está a vivir e que hai que apoiar a esta xente que os que están no campo ben o merecen. Eso es. Exactamente. Pois nada, se Bueno, Darío, queredes dámoslle entonces a última parte. Veña, podemos pasar a esa última parte, esa sempre gran coñecida sección de novas. Hey man, colle a maleta que nos vamos xa. A onde? Confía en min, vas a flipar. Oh! Teño un plan, é xenial, está fenomenal. Un fin de excursión sen gastar un pastizal. Que bonito, que alboroto, un viaxe sin igual. Un destino extraordinario e bastante orixinal. París, moi caro. New York, moi lonxe. Cancún, moi mainstream e tamén Honolulu. A Coruña, moi visto. Ourense, moi frío. O destino a donde vamos é cruzando o río Miño. Vámonos ao porto de postureo. Sacamos unha foto na ponte de ferro. Vámonos ao porto de postureo. Pois aquí estamos. Non imos ao Porto, pero iremos a Espiñedo se chegamos algún de nós, non? Pois nada, a última parte do programa, non sei se queredes empezar por algún concreto ou... Sí, se queredes falo rapidamente, tamén hai que dicir que o noso filial, o Arenteiro Promesas, comezou a tempada onte, domingo, xogaba ás 6 da tarde contra o Sporting Guardés, eu a verdade é que tiña unha comida e cheguei a eso das 6:05 e tal, cheguei xa un pouquiño tarde, pero cando cheguei alí, a miña sorpresa é que aínda non. Bueno, alargóuseme, sí, un pouquiño, está. Non, de momento non vou facer promoción de eso. Pero bueno, sí, estaba, ten un este mes que está boísima. Eu xa mo tedes visto polo Instagram, mi madriña. Primero que ponga la cuña, sí, que ponga sí, la sí. cuña. Primeiro que pague, despois xa veremos. E nada, eso, cando chego alí, a miña sorpresa é que escoito moito ruido de balón e digo, ostra, esto aínda non comezou, deben de estar quentando, e a miña sorpresa é que estaban quecendo. E que pasaba? Que non había banderíns, que os linieres non o trouxeran, non sei se é obligación dos linieres traelo, se é obligación do equipo local darllos, non o sei, non sei de quen é a obligación, pero bueno, aínda tardaron como media hora, non sei onde os foron Botaron buscar, un par de trapos son as escobas, non? Non sei se foi alguén en bicicleta hacia buscalos, bueno, non teño nin idea. Por aí despois apareceron, a eso das 6:30, 6:35, comezou o partido. Bueno, a verdade é que os comentarios que había antes do partido é que non se sabía se lle podería dar a este Arenteiro Promesas pa rendir nesta categoría, un equipo a priori feito pa competir en segunda, pero parece ser que fixaron algún xogador de preferente, e a verdade é que topei dous, tres xogadores que me sorprenderon un montón. O porteiro, a verdade é que tamén me gustou bastante, aínda que nun dos goles sí que puido facer máis, tuvo unha mala salida en falso no gol, sobre todo no 3-3, cando empata o Sporting Guardés. Hai que dicir que se adiantou o equipo vigués, ou da Guardia, bueno, como queiran por aí. E nada, eso, 0-1, a verdade é que o Arenteiro se repuxo moi ben ese primeiro mazazo do Sporting, e chegou a poñerse 3-1. Despois, bueno, pois, sí que é certo que os cambios fixeron que baixara un pouquiño o nivel do Promesas, e o Sporting Guardés pois topou o empate. Sobre todo ese 3-3 que, bueno, a verdade é que aí o porteiro fallou un pouquiño e fixo unha mala salida, quedoulle un xogador do cadro visitante e meteuna pa dentro. Pero bueno, en resumidas contas, en liñas xerais, un partido que me sorprendeu bastante. Vin un Arenteiro Promesas moito mellor que o do ano pasado. Faltaba Hugo Otero, que ao meu parecer foi o mellor xogador do equipo ou un dos mellores o ano pasado, o xogador que fixo a pretemporada con Club Deportivo Arenteiro. E bueno, pois parece que hai equipo polo menos pa competir e bueno, a ver hasta onde pode chegar o filial verde, pero bueno, vamos dar marxe e tempo, pero bueno, un puntiño pa empezar nesta nova categoría. Pois non está mal, así que os meus parabéns po filial verde. Moi ben, eu non pude ir, que non estaba en Carballiño, pero sí que me gusta ir os fines de semanas a ver o Promesas cando poido, que teño amigos alí e bueno, é un fútbol distinto pero bonito a la vez, eh. E creo que esta temporada vai ser chula. Sí. A verdad que me sorprendeu para ben. Sí. Bueno, antes de abordar o último, antes de abordar o último tema, comentan por aquí que comentarista De la familia de los mentaristas de toda la vida. Sí, ben coñecido aquí na Parroquia Verde. Falan aquí, faltan 4 partidos antes das festas do Pilar. Donde as celebrará Jardiel? Pois eu creo que non hai debate de momento con Jardiel, eu penso que ten crédito de sobra e agardemos que quede aquí polo menos ata final de tempada porque bueno, penso que é un entrenador moi válido e que aínda creo que está por descubrir. Aquí no Carballiño me refiero. Total. Pues nada, comentaba, ¿no?, que lo que nos guardábamos para esta sección novas, esta última sección, era, bueno, que queríamos comentar un poco, ¿no?, traer a colación el tema de la baja, iba a decir asistencia, pero tal vez de la escasa ilusión, tal vez, ¿no?, que se nota o que se intuye este año en la parroquia verde. Yo no sé cuánto hay de falta de ilusión, yo no sé cuánto hay de lo que comentabas tú antes, Milito, ¿no? El tema precios, el tema de que los primeros partidos, pues al final eran casi en agosto y que gente estuviera de vacaciones, pero desde luego, no parece que el pueblo esté tan volcado, ¿no?, como estas temporadas atrás con el equipo, cuando no hay que olvidar, joder, que no hay que normalizar, perdón, que estar en primera ref para Club Deportivo Arenteiro es una hazaña histórica, o sea, histórica. El simple hecho de salir a competir en esta categoría. Entonces yo no sé cuánto hay de normalización del asunto, cuánto hay de desazón con las formas de la directiva para algunas cosas, no sé cómo lo veis vosotros, yo quiero hacer aquí un monólogo. Eu coido que hai tres aspectos fundamentais. Unha, tema directiva de como se leva o tema de tanto secretismo, de tanto misterio en certas historias, en non manter unha ilusión latente como esa campaña de abonados, como ese tema merchandising, bueno, todos os temas que xa os levamos todo falado, que non me vou volver a repetir nelo. Que bueno, espero e desexo e creo que se van mellorar pouquiño a pouco, porque bueno, hai xente que como o Xío que acaba de entrar, que penso que é válida e que penso que mellorarán este tema. É o que eu agardo, despois xa veremos. Segundo tema, precio. Precio, recordemos que son os mesmos, sí, son os mesmos, pero hai que comentar que os carnets familiares o ano pasado pois tiñan descontos, non? Pasaban de familiares a individuales, pero levaban un desconto, este ano non existe ese desconto pa cada carné. Entonces, bueno, pois ao mellor falo de memoria, pero pasar de tres personas de pagar 400 e pico euros a pagar 600, pois tamén se pode notar esa diferencia. E logo creo que tamén pódese notar un pouco ese cambio tanto de caras novas. Non sei se en todos os casos, pero claro, ao mellor hai xente que non coñece tanto a estes xogadores e ao mellor pois como que non están tan ilusionados. Non sei se este último apartado ten que ver. O que sí que teño claro que os outros dous seguro. Entonces, bueno, a meu modo de ver, eses son os principais problemas. ¿Tú cómo lo ves, Darío? Que eso, que estuviste en Balaídos, estuviste en esa grada visitante, que estabais Sí, eu ciento y pico personas, ¿no? Cuando el año pasado Ou menos, fue un gran desplazamiento, Ou menos, como lo ou menos. No, 100 había nese, penso eu. Bueno, sí que é certo que despois en tribuna había bastante xente do Arenteiro, no? Eso sí que é certo que tamén é normal, porque se vas pagar o mismo por estar en tribuna que por estar que ao final movernos de sitio, pero a grada visitante iba a estar nun fondo a 20 ou 30 metros do campo. É lógico que a xente que fora a comprar a entrada comprase pa tribuna, valendo exactamente o mesmo. Eu creo que é un pouco un mix do que xa levamos repetindo moito tempo. No momento no que te empezas a distanciar da xente, non a tomas en conta para nada, ni siquiera fas asamblea, hai calquer problema como pasou ca grada supletoria, demostraches que che dá completamente igual a opinión do socio e que non o vas a ter en conta para nada, e fas e desfas, sen pedir, o sea, sen dar explicacións, pois eso pálpase e a xente pois deixou de notar cerca o equipo e de perder esa ilusión, porque ao fin e ao cabo acábaste cabreando porque non sei se é de parte de toda a directiva, se é dunha persona, falo deste tema en concreto, de outros temas evidentemente si que é de solo unha persona, pero tamén tanta culpa ten quen o fai como quen llo permite. Claro. Creo que distanciaron moitísimo o equipo da afición e que a mí sigo alucinando con que este ano todavía non hubo asamblea, ni sei se haberá, pero creo que o Arenteiro ten que cambiar radicalmente porque o sea, estamos vendo na mellor etapa da historia do club é que non iba a dicir Cayendo que o número de estaba así, socios, sí. pero que tes menos socios que, o sea, compara como estaba o campo en segunda ref fai 2 anos, compara como está ahora, non hai nin a mitad de ambiente, hai moitísimo menos socios, evidentemente o número de socios decaeu claramente polo precio do carné, non polo precio do carné en xeral, porque, a ver, tampouco son precios desorbitadísimos, pero o que falaba Milito, un carné familiar, tú imagínate un matrimonio, unha parella con un fillo, xa non digamos con dous fillos, con un fillo, e que ten que soltar sei, casi 600 euros por ir a ver o fútbol. Cada Sí, ano, outro día, sabes? Perdona que te corte, pero leín en Twitter unha rapaza que sei que me consta que é do Arenteiro, que comentaba que o ano pasado eran socios, os seus pais e ela, e este ano non se fixeron pois polo tema do precio, e é normal, haberá familias, e máis nos tempos que corren, que non. Porque a este respecto, joder, o sea, yo no sé cuánto de difícil es, porque, bueno, nunca he tenido un negocio de ventas ni de nada similar, pero tan difícil sería ofrecer una financiación a través de un banco, que además hay bancos en el pueblo, que algunos incluso patrocinan al club, ofrecer pues que lo puedas pagar en, no sé, en 6 veces. Es que yo me acuerdo que el Depor, ahora, honestamente, ya no sé si lo sigue haciendo, pero el Depor hasta hace nada te ofrecía incluso pagarlo mes a mes durante 10 meses y, joder, es que igual fraccionar o pago en igual dous ou tres pagos, pero é que aínda así a mí sígueme parecendo unha animalada pagar 600 euros ao ano por ir ver o fútbol, por ir ver 20 partidos. Sí, está claro, sí, es evidente que hay que darle una vuelta a la Yo creo que modalidad de los abonos. Tiene que volver el abono familiar, tiene que haber un carné para pensionistas, tiene que haber un carné para parados, tiene que haber un carné para chavales de 18, 20 años que no están incorporados al mercado laboral y que no tienen recursos para pagarlo. Eso yo creo que yo ya iba un poquito más allá, ¿no? De decir, vale, Sí. pero aún hay con la Sí, unha gente vez que postos. Una vez que sacaste esto, joder, es que yo, de verdad, igual estoy quedando aquí como un auténtico ignorante y realmente sí que tiene unos intereses que te cagas y es dificilísimo y yo estoy aquí haciendo el tonto. Pero, a ver, igual es que si lo pones en 10 meses, aunque siga siendo una barbaridad, ese mismo ejemplo que tú planteabas, Darío, de los 600 euros, igual 60 euros al mes duelen, porque duelen, pero igual dices, bueno, si bajamos a cenar un día los tres y al terminar nos tomamos un helado, son los 60 pavos, ¿sabes lo que te digo? Y dices, pues bueno, pues me quito de bajar un día a cenar y nos hacemos socios del Arenteiro y vamos los domingos a Espiñedo. Pero claro, si la facilidad de pago son pagarlo en dos veces, volvemos Sí, a lo mismo. aparte. O sea, Sí. 300 Eu despois pavos un mes y 300 pavos al mes siguiente te hacen una avería A ver, en el presupuesto del mes. Logo está o tema de que tú, que eu non o comprobei, falouse o ano pasado na asamblea, e comentaba o presidente, non, de que, home, eso xa depende de cuestións de cada un, co seu banco e demais, pero sí que é certo que ao mellor incluso se tú vas e sacas o abono pagas ca tarxeta, incluso, bueno, pa quen teña tarxeta de crédito, sobre todo, para quen ten de débito, evidentemente xa non, pero pódese evidentemente fraccionar en varias veces ou este tipo de pagos. Claro, pero eso non vale pa todos, evidentemente. Entonces, claro, Arenteiro aí Hombre, ten que ser fino. É o que dices tú, ten que ser fino, pois por exemplo, cun banco do Carballiño, con quen teñas máis relación, oye, mira, podemos facer algo pa funcionar, que é dicir, Claro. se tanto che fan falta os cartos e se tanto queres socios e se tanto busca as maneiras porque estás vendo que o estás perdendo. E que aparte, outra cousa, xa fora a parte dos precios. Eu acordo que o Arenteiro Home, non sei se o 100% dos anos, pero recordo que prácticamente todos os anos subía un vídeo de inicio de campaña, incluso acórdome, non sei se foi o anterior ou fai dous que se poñe, que se expuxera, o sea, expóñese en asamblea e tal. Este ano, PDF, pouco máis que, mira, isto que tedes que soltar e o que non lle guste que pande. Subiron ahora un vídeo fai unha semana, o sea, cando xa A min dáme a sensación de que hai no tema do CM e demais, aí debe de haber como unha especie de vacío de poder, que non estou xustificando, Bueno, ni pero, moito menos, non? A ver, hoxe en día calquera que teña un móvil pode, non estou pedindo unha superedición. Xa. Calquera que Darío, teña un móvil. Darío. Xa, pero Darío, estamos con quen estamos, quero dicir, non digo que sexa xente máis ou menos capacitada, pero me refiero que hai cousas que non se fan por deixadez ou porque non alcanzas ou porque non chegas ou polo que sexa. Eu enténdote o que queres dicir e é normal, pero a min dáme a sensación de que non se fixo por eso, por un tema de vacío de poder nesa figura Bueno, pero, dun CM. Bueno, pero aí telo que ter planificado. Tú tes que ter a alguén preparado para o inicio da campaña. Claro, o culpable, os culpables son eles, evidentemente, pero me refiero ao que puido pasar, sabes? Non che estou xustificando, estou dando a explicación ao asunto. E despois outra, xa para rematar, creo que outra parte importantísima foi a xestión da base, a xestión da base co resto de equipos da comarca, a xestión dos rapaces, a xestión do, iba a dicir do Promesas, no, pero bueno, co resto de equipos da comarca, que falo polo que, falo do que escoito da xente que viviu eso, que creo que distanciou moitísimo o club, porque ao fin e ao cabo se tú lle fas unha putada a alguén das categorías inferiores en nombre do Arenteiro, a xente repercute, eso repercute no Arenteiro, non na categoría, nese equipo en concreto. Moita xente está en contra, bueno, en contra. Está moi cabreada ou disgustada, ou como lle queiras chamar, moi distanciada por eso mismo. E eso sí que ten culpables. Sí. Sí, a ver, es obvio que algo pasó cuando antes ibas a Espiñedo y vamos a ver, siempre había un huevo de chavales con el chándal del equipo animando allí, pegándole a las chapas, no sé qué, patatín, patatán. Ahora vas a Espiñedo y chavales de esa edad es que no hay nadie. E igual es tan sencillo como lo que estamos hablando. Es que si les obligas a pagar, que esto ya no lo sé, otra vez estoy hablando de algo que no sé. No sé si los chavales de la base este año tienen que pagar o no. Os da base sacan a matrícula e coa matrícula teñen o acceso ao campo. Polo que eu sei, va. Entonces sí. Non sei. Coido que sí, coido que sí. Home, non poño a man no fogo, pero coido que sí, eh. Non sei, non sabría dicir. Creo que incluso estaba nese PDF do que falas. Bueno, intentaremos no, nos informaremos a lo largo de esta semana y lo hablamos si queréis la semana que viene, pero es que si los chavales no iban por dinero, es grave. Si los chavales con la inscripción pueden entrar y no están yendo, es triple grave. Porque ya no es una cuestión de dinero, recordemos que el dinero, que o ano pues, al pasado, final. Recordemos que o ano pasado hubo unha persona da directiva do club que non lle permitiu acceso a un rapaz por non ter o chándal en regla, eh? Sí. Da nova temporada. Sí, de eso, bueno, lo comentamos aquí, lo hablamos tal, pero, o sea, lo que estoy intentando, la idea que estoy intentando plantear, que tal vez me explique mal, es si alguien que juega en el Arenteiro, en la escuela, no puede ir a Espiñedo por pasta, es un drama y es una mierda y es terrible. Ahora bien, si teniendo el acceso gratis, esos, es que no sé cuántos chavales puede haber en la base ahora mismo, 100, 150, 200, es que no lo sé. Non sei máis que, creo que máis. Pues si hay Estou buscando 150, esto, chavales que deciden que no quieren ir a Espiñedo, hostia,. Es que eso ya lo que nos dice es mucho más grave que la cuestión Bueno, pero del por dinero. algo ese antes iban e Entonces, ahora non, eh? Claro, es que Eu creo que hai que buscar a razón, por que non. Eu teño Es heavy porque Mira, al final Vou vos ler, Perdón. xa o topei. Acceso ao estadio para a base do Club Deportivo Arenteiro. A todos aqueles que participen en categoría base con pago previo de matrícula. Terán un pase para a temporada persoal intransferible con acceso pola porta 3 para bandas perimetrais. Aqueles que pertenezan a prebenxamín, benxamín e infantil deberán acceder acompañados dun adulto. Se os xogadores da base quixeran acceder á grada principal durante a tempada, deberán de sacar o abono para tal grada, tendo un prezo de 60 euros para a súa adquisición, subsistindo o pase que se lle daría de acceso pola porta 3. Sustituindo, perdón. Eu creo que O sea, que o concepto, pagas, eu creo que o entras gratis concepto lateral, e se queres ir á tribuna, 60 euros máis. Eu creo que o concepto que Bueno, teñen pero eles de infas para abajo estás obligando a un padre ou madre a hacerse socio. No, bueno, sí, ou Sí. que che acompañe un, bueno, que che Coño, tú acompañe no mandas a tu hijo de Sí, 9 bueno, años pero solo al fútbol. Bueno, Pero sí, bueno, pero sempre aí tes ao pode mellor ter un tío, quero dicir, sempre tes un tío, claro, ao final é un menor. Eso pode ter lógica, porque a ver, Pero quen fai a lei Sí, fai a trampa. No, que no digo que no tenga lógica, digo por darle la vuelta al tema de Pero eu creo que de la pasta. Eu creo que xa por rematar isto, creo que eles a visión que teñen é hai moi pouco aforo na grada, vamos a poñer os abonos o máis caro que poidamos, porque así sácalle máis rentabilidade. E se ocupa un chaval de 10 anos, pois voulle sacar o mismo que se ocupa cun de 5, un de 20, un de 50, un de 60. Conocemos o caso dun rapaz recién nacido que non tiña ningún mes e pagou 100 euros por un abono. A ver, creo que eso era a visión deles. Aguante, Xoel. Fíxose arenteirista, creo, carné arenteirista. Bueno, Creo que sí. peor bo pos, Arenteirista, 80 euros. 80 pavos. E non pode entrar ao campo. Aínda peor bo pos. Pero tiene descuentos. Sí, no aire que toma fora do campo. O que iba a dicir, eles ven un sitio, unha persona entonces dálle igual a edad, dálle igual a condición laboral, a condición como queiras. E creo que é un error, podo entendelo, se tes a grada completamente chea, o ano pasado non o tuveches, creo que este ano cometeron aínda un error peor que foi quitar ese desconto. E creo que igual, pois, por exemplo, tendo o abono familiar, perdón, houbesen conseguido mellores resultados. Es que perdón que traiga otro club a colación, pero bueno, es un club que tanto tú, Darío, como yo seguimos y estamos al día. Es que el Arenteiro hizo este verano, actuó bajo las lógicas que actúa el Depor. Un Depor con 28.000 socios y 10.000 personas en lista de espera, que ¿qué hizo este año? Dijo, todo el que se quiera hacer socio de nuevas, tacatá. Quien no sea socio y quiere venir a las entradas, 50 pavos de entrada, ¿no? O sea, esas lógicas que está la gente echándose las manos a la cabeza. Pero el Arenteiro, <laughs> perdiendo socios, actúa de la misma forma que unos tipos que tienen 10.000 personas en la lista de espera. Pues no sé. Ya. Desde aquí invitamos a la reflexión. Este año supongo que xa foi, porque claro, ahora todo lo que hagas es un agravio comparativo. Si ahora coges y de repente sacas a mitad de año unos abonos baratos y tal y no sé qué, la gente que chinchó los 200 pavos, la cara de su normal que se te va a quedar. Entonces, yo entiendo que este año xa foi así y hasta el final. Pero bueno, invitamos a la reflexión a quien tenga que reflexionar acerca de esto, porque evidentemente ha sido un, al menos aparentemente, un fracaso. Logo, Eu xa por pechar a miña actuación con este tema vou ler un comentario de Pepe Vázquez que me parece que é do máis acertado que lin esta noite. No pidáis peras al olmo si no profesionalizas el club y te limitas a tener un cortijo, pues la gente lo nota y se separa. Ni máis ni menos. Eu estou totalmente de acordo co que comenta aquí Pepe, nada máis. É que aparte, eu creo que xa non son críticas personalizadas nosas, creo que a cousa chegou a un punto de que fales con quen fales da afición, prácticamente iba a dicir a decisión. A opinión é unha. Cabreado, sí, o dá esa sensación, sí, dá esa sensación. Bueno, pois nada máis. Eu solo vos animo a que vaiades o domingo a Espiñedo e que eso, que. Que xa sei que moita xente está cansada, que isto é o de sempre, que patatín, patatán, pero bueno, hai que apoiar o clube, hai que apoiar o equipo, hai que apoiar os xogadores. E sobre todo hai que disfrutar, nada, que estamos nunha época gloriosa. Exacto, que isto ao mellor vaise este ano e non volve e despois xa nos tiraremos dos pelos. Así que entre todos é o que podemos facer pa poder manter este club donde está e que moi orgullosos estamos delo. Correcto. Muchas gracias, Milito, por ser la voz de la ilusión y la esperanza. Ah, é que é así que me fastidia que a xente non se achegue ao campo. Xa. Es así. Bueno, Pois nada, pois Darío. nada, verémonos o domingo por alí se chegamos, Milito. Habemos chegado. Sí, home. Sí, chegamos ben, ah. Malo será. Bueno. Malo será. Bocadillo en Soutelo e pa Espiñedo. Uy, qué fantasía. Bueno, por nada, Ou arroz con bogavante en Bueu. Bueno, todo de poñerse. Bueno, por nada, cantineiros e cantineiras, nada, agradecer a xente que estuvo xa aquí, a xente que nos escoitará en diferido, e que nada, que nos vemos o luns que vén, como sempre, ás 20:45, onde Milito? Na cantina. Gracias. Chao, chao. Sabes que.